Guitiriz festexa ao redor do seu produto máis icónico, simboliza a humildade e a hospitalidade desta vila. Estamos na festa da torta de millo. Menuda festa ao redor da torta de millo, merece a pena. Home, merece a pena. A torta de millo é o produto que nos define, que nos identifica, non solamente aquí, sino fora e dentro de Galicia. É un produto que se sigue facendo de xeito artesanal, pero bueno, dado o avance dos tempos, pois conseguimos que a distribución sexa a todas partes. O xeito de que un dos establecementos participantes hoxe aquí, que é Panadería David, só vende tortas de millo, co cal eso dá unha idea do motor económico que supón para o pobo esta torta de millo. A outra panadería que participa, Panadería La Esquina, que lles quero dar as gracias porque eu sei que é un esforzo estar aquí hoxe, porque tes que ter persoal, porque tes que desenvolver. E para foráneos como a min, hai algún consello especial á hora de comer a torta de millo? Bueno, eu a torta de millo como de todas as maneiras. Se a teño para almorzar como, con queixo está espectacular, pero bueno, un pouco é a combinación de dulce e salado, o sea, que se pode comer de todas as maneiras. O que hai que facer é comela, comprala e comela, que é o que temos, o que reivindicamos nós desde Guitiriz. Eu creo que o futuro é este presente que vai a seguir sendo así durante moitos anos. Que representa a torta de millo para Guitiriz? Hombre, é o esencial do pueblo, aparte de outras cousas bonitas que hai, que as hai que ir descubrindo. Pero nada máis tocar a panadería da esquina probando estas tortas, xa te metes noutro mundo. María, que leva a torta de millo? Pois nada, leva huevos, azúcar, mantequilla, limón, fariña de maíz e unha pouquiña de trigo, para que lle axude a desarrollar. Ahora ao mediodía teremos un sorteo dun dominó, torta de millo. Temos vendendo as rifas para que a xente colabore coa AMPA de Parga. Sí, a verdad é unha pasada, nós somos super fans da torta de millo e, bueno, pues ser partícipes dun día tan guai para Guitiriz e tan importante tamén para a nosa gastronomía, pois moita ilusión. Cal é o mellor xeito de comer a torta de millo? A min, e como a como todos os días, é mollada en leite, pero, bueno, me imagino que moita xente a tomar a sola, que está moi boa, ademais, pois é super húmida, a pesar de ser un biscoito seco, e creo que non lle fai falta nada. En Galicia un día o escoitei unha bella historia nunca foi. Sí, mira, este por aquí, pasas por aí, este por aquí pa fora, e este por aló. exactamente. Estás acabando, Pero pasa. Gastronomía, pedra e auga, tradición, artesanía. A festa da torta de millo é un plan redondo.